O Consello Escolar aprobou por ampla maioría a proposta de implantar a xornada única para o vindeiro curso no CEIP Santo Tomé do Carballo de Taboada. A proposta que se puxo xa hai uns anos sobre a mesa pasou xa a criba do claustro de profesores e agora falta que a Delegación de Educación emita un informe favorable sobre o relativo ao transporte escolar. Finalmente serán os pais dos alumnos os que terán a última palabra. Nos pasados días, representantes da AMPA do centro posicionáronse en favor de mudar o horario lectivo e concentrar as clases en horario de mañá con servizo de comedor escolar e actividades extraescolares nas primeiras horas da tarde, para os que desexen. Dende o centro xa iniciaron unha campaña informativa e enviaron circulares aos pais e titores do alumnado. Está previsto tamén manter xuntanzas con eles para expoñer todo o relativo á xornada única que se implantaría para o vindeiro curso no caso de superar a consulta sobre o transporte escolar e a fase de votacións dos pais. Por outra banda, dende o Concello anunciaron que mañá terá lugar unha charla no centro para alumnos de secundaria enfocada á prevención de lesións medulares. Profesionais da Asociación Cogami son os encargados de impartir esta iniciativa que se enmarca dentro do conxunto de actividades complementarias iniciadas con membros da ONCE.